to hear you, sweet love you. Oh. Escoitar en directo concertos mentres navegamos en catamarán polos canons do Sil, tomamos un dos nosos viños ou degustamos un dos nosos manxares gastronómicos. Tral o éxito da primeira edición o 17 graos, Festival Ribeira Sacra volve este verán para que perdas de novo os cinco sentidos. No que hai viño, no que hai gastronomía, no que hai patrimonio, no que hai música, no que hai un territorio que incluso para moita xente galega está por descubrir. A falta de dous meses xa está cocido o cartel de artistas internacionais que tocarán nesta segunda edición e atentos, porque na súa presentación en Doade os organizadores prometeron un festival con máis música, máis días, máis actividades e novos escenarios. Desde o Parador de Santo Estevo, na zona orensá, aos miradores de Santiorso, adegas de viño, como a de Gabella, como Vía Romana, como Regina Viarum, Gundibós, con un centro de artesanía no que estuvamos ano pasado facendo algo que creo que fantástico e creo que moi moi significativo do que é a idea do festival, que tamén poñer un valor o que hai aquí. Seis escenarios nos lugares máis emblemáticos da zona con concertos diurnos e nocturnos, en os que soará música de grupos como Cabeza de Cartel, Coque Maya, Boots, Elvis Perkins, Morgan, Puerto Candelaria ou Ela, Mon Coupe. Está moi interesante de ver un festival tan grande, bueno, con inversión das institucións e tal, que queren xuntarse para ter propostas musicais diferentes. De novo, a Deputación de Lugo será a principal patrocinadora deste evento dentro da súa aposta polo impulso turístico deste enclave único da provincia. O facemos cunha achega económica de 24.000 euros, convertendo a Deputación de Lugo no principal patrocinador deste evento. Na nosa aposta por dinamizar a economía, o turismo e a vida nas vilas da nosa provincia. É certo que botamos de menos a implicación de outras administracións con competencias en turismo, como pode ser a Xunta de Galicia ou a Deputación de Ourense, que decidiu non colaborar coa colaboración deste festival tan importante para toda a Ribeira Sacra. Unha inversión cun claro retorno económico. Segundo as previsións que manexa a organización, agárdanse na zona máis de 3.000 persoas que xerarán uns 250.000 euros de beneficios e máis de 60 postos de traballo. Un dato, o 70% do público que asistiu ao pasado ano veu de fora. Iso quere dicir que vai a vir aquí, que vai estar tres días, que se vai aloxar en casas de turismo rural, en hotéis, que vai estar consumindo en restaurantes, co cal creo que é un modelo de festival tamén que ten moito impacto a nivel territorial, porque non se concentra, como normalmente son os festivais, un único escenario onde a xente entra, arremata o festival e se vai. Unha iniciativa que cruza fronteiras e que este ano pasa da implicación de dous a seis concellos, entre eles algún da provincia veciña. Esta paisaxe é única, compartimos algo que seguramente non hai en moitos sitios e precisamente ese territorio común entre as dúas zonas é algo que ten que unirnos. E este ano, 2018, facemos un esforzo maior, xa que imos aportar 5.000 euros, para que esta iniciativa axude a difundir a riqueza do noso patrimonio cultural e natural tamén, por suposto, que ademais pode contribuir a que un maior número de persoas decidan visitarnos, o que sería positivo para a economía do conxunto da Ribeira Sacra. A primeira edición foi un éxito, vivímolo moitas persoas que participamos en actividades, pero viviuse a través das redes e a través da prensa como un éxito rotundo. Entón, felicitar a Irradia por a idea do festival e principalmente felicitalos por haber acollido a Ribeira Sacra para organizar este evento. Se queren desfrutar desta experiencia musical única, non perdan tempo porque o 70% das entradas xa están vendidas. Pódense mercar na web do festival, que terá lugar os fins de semana do 27 ou 29 de xullo e do 4 ou 5 de agosto.